Bueno, pues era un traballo de moitas horas, como toda artesanía. E, bueno, forjábase o ferro, calentábase con un fuelle que se avivaba o lume no fogón. Normalmente utilizábase carbón de madera, de castaño o de brezo. E, bueno, o ferro calentábase, moldeábase, golpeando a base de golpes. E despois, pues, facíase, será ferramentas de labranza, ou se eran cuchillos ou navallas, pois templábanse para que cortaran e afilábanse con unha mola de piedra tamén. E, bueno, a artesanía ten moito traballo sempre, ten moitas voltas, moitos procesos, e ainda hoxe sigue tendo, aunque haxa algunha ferramenta máis moderna, pois síguese facendo ainda a mão prácticamente, unha a unha. Normalmente era de padres e fillos, sí, sempre eran de padres e fillos, era raro que unha persona empezase de novo a ser ferreiro, sí. Había moitos, claro, había ferreiros, chegou a haber cientos de ferreiros en Talamonde, toda a comarca, dos Oscos, Puente Nuevo, había...